Buenos días, bo día. Nesta nova etapa do camiño falaremos de ciencia e de humanismo con dous investigadores cunha carreira científica que vou intentar resumir. As humanidades son imprescindibles se queremos avanzar en disciplinas tecnolóxicas, especialmente como a inteligencia artificial, da que tamén se falou na etapa anterior. Moi especialmente se queremos desenvolver ferramentas ao servizo das persoas, como preconiza a Unión Europea. E para iso compre unha visión ética da disciplina. É un novo modelo económico no que a sostenibilidade será un pilar fundamental. Ata agora o crecemento económico está vinculado ao consumo de recursos e iso ten efectos negativos sobre o clima, a saúde humana. O crecemento económico ten que aprender a ser de outra maneira. As iniciativas políticas das que tamén falamos para este futuro sustentable non só requiren dun cambio tecnolóxico, senón tamén dun cambio social, dun cambio nas prácticas sociais. Temos moitos retos diante e os cidadáns tamén temos que ter un papel activo. Para falar destes aspectos cos algoritmos, humanismo, a participación cidadá e as cogobernanzas, temos o prazer de ter dous expertos nestes temas. Daniel Inirarity é catedrático de Filosofía Política e Social, investigador Ikerbasque en la... profesor, ademais, en tempo parcial no Instituto Universitario Europeo en Florencia, onde é titular da Cátedra Intelixencia Artificial e Democracia. É doutor en Filosofía, ampliou os estudos en Alemanha, foi profesor invitado en diversas universidades europeas e americanas, como o Instituto Europeo de Florencia, a Universidade da Sorbona, a London School of Economics, a Universidade de Georgetown, o Max Planck Institute. Resumo porque é moi longo. Traduciu varios libros e ensaios. Da súa calidade e do seu traballo dan indicio aos premios que ten, Premio Espasa de Ensayo, Premio Nacional de Literatura, na modalidade de ensayo, premio ten moitísimos premios. Premio Príncipe Viana da Cultura en 2013, da Caixa Laboral, concedeulle o Premio de Ciencias Sociais. Foi membro do Consello de Universidades por proposta do Senado Español, pertence á Academia da Latinidade e á Academia Europea de Artes e Ciencias con sede en Salzburgo. A francesa Le Nouvel Observateur incluíuno en 2004 na lista dos 25 grandes pensadores do mundo. Luz Reillo é unha investigadora española interdisciplinar, lingüista pola Universidade Complutense de Madrid, máster en procesamento do procesamento da linguaxe natural, doutora en tecnoloxías das comunicacións pola Pompeu Fabra, recibiu tamén varios premios, entre eles o Premio á Excelencia Académica da Comunidade de Madrid, Premio a mellor estudante de maestría, foi bolseira da Generalitat de Cataluña, foi galardoada cunha bolsa de Google Edit Award e unha bolsa Santander para investigadores novos. No 2013 foi galardonada cun premio para investigadores europeos novos polo seu traballo que aúna tecnoloxía, lingüística e humanismo para axudar as persoas con dislexia. En 2018 recibiu o Premio Mulleres a Seguir, innovador social do ano por Massachusetts Institute of Technology, Premio Princesa de Girona 2016 e está na lista de Forbes Under 30 no ranking de máis prestixiosos de Europa. Creou unha empresa contra a dislexia para axudar aos nenos con dislexia. Hai pouco recibiu o premio da UNESCO King Hamad bin Isa Al Khalifa polo uso da inteligencia artificial en educación. É a primeira española que recibe este recoñecemento e agora é un coñecemento na IE Business School de Madrid, unha das principais escolas de negocios do mundo. Benvidos a ambos, todo unha honra tervos a vos aquí nesta etapa sobre ciencia e humanismo. Vou empezar con algunha pregunta, Daniel, pero
Luz, se ti queres aportar. Daniel, hai pouco o Centro para a Gobernanza e o Cambio realizou unha enquisa que deu como resultado que o 51% dos habitantes da Unión Europea apoiaría a substitución dos membros dos seus respectivos parlamentos por inteligencia artificial. Crees que é posible que os gobernos acaben automatizando certas decisións? Crees que chegaremos á gobernanza algorítmica? Que oportunidades e ameazas ves nisto? Antes de nada, bo día a todos e todas. Moitas grazas aos organizadores destas maravillosas xornadas pola invitación. Estou encantado de estar aquí, sobre todo convosco. Xa Senén nos dixo, eu traduzo a miña terminoloxía, que no fondo non vai haber un grande reemplazamento. Todo este esquema segundo o cal ao que onde imos é unha gran substitución de homes por máquinas, de parlamentos por algoritmos. Creo que iso non se vai producir. E ademais iso afástanos do que é máis interesante, que é a cuestión de como convivimos uns cos outros. Esa idea a que ti te referías, habería outros exemplos, algunha proposta que lin de como Siri e Alexa, que no fondo nos coñecen mellor do que nos coñecemos a nós mesmos, e pola tecnoloxía cada vez máis, poderían ir votar por nós. Mando a Siri a votar ou a Alexa a votar, que ademais poden ler os programas electorais, que eu non teño tempo, saben a miña sensibilidade. Esa idea dunha substitución de máquinas, de persoas por máquinas no relativo a democracia, creo que non se vai dar e non se pode dar. Isto non quere decir que non sexa necesario un grande impulso tecnolóxico para facer fronte aos problemas nos que estamos. Problemas como o cambio climático, as grandes crises que temos, ou esta da pandemia, requiren dun impulso tecnolóxico brutal. O que sempre hai que preguntarse é que tipo de cuestións son abordables mellor dende unha tecnoloxía como este conxunto de tecnoloxía da que falamos, e que outro tipo de cuestións facémola mellor os humanos. Que erros son típicos das máquinas? As máquinas cometen sempre os mesmos erros. E que tipo de erros son típicos do ser humano, que ten unha grande capacidade de facer moitas cousas, mentras que as máquinas están especificadas nunha tarefa. Neste asunto hai unha socióloga americana, noutro contexto. Os robots fan ben o seu traballo cando o mundo organizado está organizado do xeito en que debe estar organizado. No fondo ten que haber unhas condicións, unhas decisións previas para que uns dispositivos tecnolóxicos o poidan facer ben. No caso concreto da política, é unha actividade humana que ten que ver coa adopción de grandes decisións, de prioridades, de obxectivos, e que ao seu servicio podemos poñer toda a tecnoloxía que pensemos, que sexamos capaces de desenvolver. Pero pensar que as máquinas, que Siri e Alexa van tomar as decisións políticas fundamentais, iso é un erro. É un erro que poderíamos cometer, pero a prezo dun reducionismo, porque se reduciría a nosa capacidade libre como suxeitos de decidir que tipo de futuro queremos. Luz, na miña opinión, separamos a tecnoloxía das humanidades. Ata agora, casi era innegable que do progreso técnico se ocupaban as ciencias e do progreso social e humanístico se encargaba a arte, a filosofía, a política, as humanidades. Agora mesmo isto cambiou. O teu perfil é un clarísimo exemplo. Como ves ti o papel das humanidades en disciplinas como a inteligencia artificial? Eu creo que o papel é necesario. Démonos de conta agora, hai uns anos. O mellor hai uns anos non sabía que era tan necesario. Démonos conta agora no momento en que
puxemos as diferentes empresas puxeron algoritmos que estamos utilizando como os motores de busca ou os algoritmos de traducción automática ou os algoritmos das empresas que axudan en recursos humanos para seleccionar os currículos ou que te axudan a contratar e démonos de conta que nos últimos 10 anos que estes algoritmos teñen nesgo, non funcionan, o mellor que non funcionan como deberían funcionar. Cando empezas a ver os erros ou os nesgos, imos dicir, destes algoritmos, utilizas un traductor, pero, pois sempre mo traduce con nesgo machista. Sempre contratamos a homes brancos. Que pasa? Que as ferramentas que empregamos hoxe utilizan datos, as que utilizan os nosos datos manteñen os nosos nesgos dos últimos anos. E os últimos 10 anos os últimos 100 anos non foron os anos máis xustos, por dicilo así. Empezas a ver como podes superar eses nesgos e que comprei? Pois no motores de traducción fai falta un lingüista. Nos sistemas xurídicos compre alguén que saiba de filosofía ética ou que poida dar un consello sobre isto. Na parte de recursos humanos igual compre algún psicólogo. Estámonos dando conta agora que que é necesario. E o mellor hai uns anos non o pensábamos. Bueno, e eu tampouco pensaba. Tiven o meu momento de que con datos imos facer, daste conta despois que as humanidades en moitos ámbitos son necesarias para chegar a uns algoritmos, a uns modelos que decidan que sexan mellor ca nós na decisión. Acabas de mencionarlo, Daniel. E moitos de nós vemos con preocupación as novas sobre o uso de datos persoais dos cidadáns, mesmo para usalos con fins de propaganda electoral, para mandar a Siria a votar. Como ves a relación entre Big Data, política, uso de datos? Bueno, hai pouco publicouse un libro de alguén de Harvard que se fixo moi famoso, titulado Capitalismo de Vigilancia, en castelán. Eu teño unha postura un pouco ambigua. É verdade que hai un paradoxo. Vixíasenos demais, pero ao mesmo tempo temos un coñecemento relativamente escaso da nosa sociedade. Hai un problema de falta de demasiado coñecemento e de pouco coñecemento. Con motivo da pandemia, por exemplo, vímolo. Os instrumentos de coñecemento de como se desenvolvían os contaxios foron deficientes, mellorables, imos dicir. Unha sociedade non pode funcionar ben, non pode autogobernarse ben, se non coñece, se non ten datos. Dende o Imperio Babilónico polo Estado Napoleónico, os gobernos sempre foron xeradores de datos, almacenamento de datos e interpretación. Co Big Data, isto incrementouse exponencialmente. A cantidade de datos que se recollen e se analizan é enorme. Isto xera unha chea de problemas filosóficos, éticos, xurídicos de diverso tipo. Hai algúns que ten que ver coa protección da privacidade, hai outro que ten con categorías epistemolóxicas. Como entendemos eses datos? Os datos son un reflexo real da realidade ou non? Mesmo tamén se xerou unhas certas mitoloxías dos datos que teñen que ver coa mera cantidade, coa simple cantidade. Esa idea de Anderson e de Kurzweil de pensar que, no fondo, certos problemas que temos de tipo cualitativo iban a estar resoltos con procedimentos cuantitativos, incrementando o número de datos, desaparecerá tal pregunta. Pois non. Hai preguntas que eu vou reivindicar a miña profesión.
eu non quero que o meu posto se anule porque eu me dedico á interpretación, non tanto á acumulación de datos. Despois está o tema da neutralidade. Que é un dato? Que cociña ten? Existe un dato nu, un dato que... O dato ten que ser interpretado. O lema dos indignados non nos representan, pois eu creo de alguna maneira que cos datos temos que facer algo parecido. Os datos non nos representan. Volvo ao que dicía ao principio. É certa esa inquedanza de que nos están vixiando demais, pero tamén é certo, pero esos datos non nos están representando ben. Polo seu nesgo, pola súa limitación das realidades inxustas do mundo, das desigualdades profundas. Teñen por riba ese halo de que xa entramos nun terreo de obxectividade. Temos moitos datos, teño un compañeiro de outra facultade co que discutía moito, vivíamos na mesma residencia e sempre utilizaba a mesma fórmula. Vouche dar un dato. Non me vas dar un dato, vasme dar cun dato. Os teus datos son agresións. A xente como os filólogos que non temos datos porque somos pobres, pero temos boas interpretacións do pouco que temos. Temos aquí, por exemplo, temos que entender, na mesa anterior falábase do tema de divulgación científica, a xente entende a ciencia. Temos que entender a diferencia entre unha correlación e unha causalidade. E esa diferenza a xente non é consciente, mesmo algúns científicos. Outro día li nun libro que hai unha correlación bastante precisa entre os cartos que o goberno dos Estados Unidos inviste en ciencia e o número de xente que se suicida por aforcamento. Pero iso non é unha causalidade. O tema este da anticipación de Google, que pode facer Google da gripe, sabedes, non? Google é capaz, antes do Servizo Público de Saúde, que ven unha gripe. Porque a xente, en canto ten un síntoma, mira, síntomas da gripe. E todas as veces que fallou? E aquel famoso exemplo daquela rapaza embarazada a que unha empresa lle mandou para produtos para bebé deducindo que estaba o pai enfadouse porque era menor de idade e efectivamente estaba embarazada. A máquina sabía antes. Pero isto non nos contaron cantas veces esa máquina se equivocou. Non estaba embarazada a rapaza, senón unha amiga, o mellor. Todo este tema dos datos hai que poñelos nun contexto de interpretación. Agora que falamos de humanismo e tecnoloxía, as ciencias humanas e sociais creo que teñen que dar leccións, pero tamén aprender dos problemas xerados pola tecnoloxía que ás veces non coñecemos suficientemente. Na túa tese, no teu traballo do mundo das empresas emerxentes, aportaches algoritmos para axudar a persoas con dislexia. Como traballas neste tipo de ferramentas? Como isto é un avance para as persoas con este diagnóstico? Sí, no noso caso tamén é preventivo. Esperamos que cho digamos antes de que o saibas, pero tendo en conta toda a privacidade e tamén se queres que sexa preventivo. Como fixemos? Este é un bo exemplo, sí que se mestura humanidade e tecnoloxía. Porque como precisamente a dislexia afecta a linguaxe, sobre todo a lectoescritura. É unha dificultade de lectoescritura que ademais afecta a un 10% da poboación. E como é xusto a linguaxe, probamos moitos experimentos antes sen ter en conta nada de lingüística e non nos saía nada. Se o problema xa ten que ver con algo de humanismo, con que non metas coñecemento humanista, mal. Como fixemos? O primeiro que fixemos foi analizar datos sobre como eran os erros ortográficos das persoas con dislexia e as persoas sin dislexia. E aí, eso foron 3 anos.
Tras unha análise dun par de lingüistas que nos puxemos aí a tope, vimos que eran diferentes, que igual que hai gramática na linguaxe humana, hai non unha gramática, pero unhas tendencias nos erros das persoas con dislexia. Digo, non que non se equivocamos o tuntún, digo equivocamos porque eu teño dislexia. Iso é moi interesante, porque o feito de atopar un patrón, algo que potencialmente é diferente entre poboacións, ahora que teño que conseguir é, de alguna maneira, meter isto en algo informático que me saque uns datos que despois podamos meter nun modelo que sexa capaz de predicir se unha persoa ten risco ou non baseado no teu comportamento. O que fixemos foi introducir estes patróns lingüísticos en xogos informáticos. Nos xogos informáticos. Isto era antes da Lei de Protección de Datos. Tiñamos 32.000 usuarios que podíamos analizar como se ían comportando. E aí demos, custounos, pero demos con eses ítems, con eses elementos lingüísticos que sí, con unha grande cantidad de datos podíamos discriminar. Metémolo nun modelo de aprendizaxe automático, despois con Deep Learning. Fixemos un modelo moito máis sinxelo, igual non era tan eficiente, pero era moito máis sinxelo, e podemos discriminar se unha persoa ten risco ou non xogando 15 minutos. Está implementado xa nos colexios públicos de Madrid e Murcia. Máis dun cento de colexios públicos. E o último, estes patróns non só valen para detectar se o metes en exercicios de tratamento, de apoio ao tratamento, como cada persoa ten patróns diferentes e se vai personalizando iso, pode axudarche a mellorar e melloran. Fixemos estudios en colexios con control. E cando recibes exercicios personalizados cos teus propios erros, pois os nenos melloran a súa lectoescritura. Eso aúna unha parte lingüística moi importante e unha parte de aprendizaxe automático, de inteligencia artificial. En relación coa sesión anterior, a ti axudouche que ti eras a túa propia traductora. Ti empezas estudando lingüística, acabas facendo un doutoramento en computación e este de tránsito entre a lingüística e a computación moi mal, teño que dicir. A min custoume un montón. Meteime en informática dicindo, sen saber moi ben onde me metía. Cando un máis novo métese onde faga falta. Deronme unha bolsa da Caixa para ir a Inglaterra para estudar linguaxe natural e metinme aí a saco. A maioría dos meus compañeiros eran enxeñeiros. E pasei no fatal. Moi mal. Aprender a programar pasei no moi mal, moi mal. En ese momento, que foi hai 12 anos, os equipos non eran tan multidisciplinares. Tiñas que unar ti as dúas cousas. Agora xa, por sorte, os equipos xa son multidisciplinares e non teñes por que saber ti do que... de todo. Menos mal. Agora xa sí que a miña función é de traductora. Este o que quere dicir é isto, quere dicir isto outro. Isto, a transición dunha área a outra, no meu caso, ainda que polos premios parece que foi para arriba, foi durísimo, complicado. Sobre todo o tema da linguaxe. Eu traballo en temas de sostenibilidade medioambiental con psicólogos. Empezar a internos foi complicado. Era o que mencionaba Senen antes. Na nosa plataforma para dislexia, que aí colaboramos con pediatras, con logopedas, con psicólogos, con familias, poñer a todo ese mundo de acordo para un produto que lles dera valor foi máis difícil co dos datos e cada parte de inteligencia artificial.
En serio. Daniel, xa o dixeches antes, entre líneas. Crees que é necesaria unha filosofía política da inteligencia artificial? Ata que punto é compatible a inteligencia artificial coa democracia? Eu creo que é un gran tema onde me parece que estamos aínda no principio. Hai un bastante desenvolvemento de ética da inteligencia artificial dende o punto de vista dos dereitos das persoas para a protección da privacidade. Aí neso sí que avanzamos moito. E o meu xuizo avanzamos moi pouco en facer unha teoría política diso. Isto que impacto ten na política, concretamente na política democrática, e ao revés, de que modo a democracia se pode beneficiar deste tipo de tecnoloxía. Aquí hai un modelo bastante rudimentario neste momento dende do marco teórico e reflexión. Pensamos a longo prazo estes sistemas de decisión automatizados, estes algoritmos, segundo o exemplo de Siri e Alexa que poñía antes, van saber moi ben como é o noso comportamento real e, polo tanto, van identificar moi ben como son as nosas preferencias e os nosos intereses. E, en parte, iso é certo, sí que identifican ben, de acordo co modo que ata agora nos comportamos, nos movemos, compramos ou nos expresamos nas redes sociais. O problema é que a política non é un reflexo do que hai. Tú decíalo de outra maneira. Hai momentos nos que queremos romper, antes fumábamos. Antes nos ríamos cos chistes machistas. E como sociedade decidimos que isto acabou. Os fenómenos deses de ruptura, de innovación, de futuro propiamente humano, eses momentos non funcionan ben, non son ben identificados cunha tecnoloxía que practica o que podería chamarse comportamentismo radical, que pensa que o noso comportamento futuro vai ser moi similar ao noso comportamento pasado e presente. Iso é certo en bastantes cousas, pero non necesariamente é así. Repito, poden haber momentos de ruptura que eu ou nós como sociedade decidimos que isto acaba e que rompe. Isto no fondo é unha reedición dunha bella polémica que é a polémica dos técnicos ao poder. Por que non facer os parlamentos sustituir por algoritmos, pero antes veñía unha discusión de sustituir os políticos por os expertos, que agora tamén na pandemia tamén foi un debate apaixoante. Esa idea que a mí non me importa que os políticos sexan de dereita ou de esquerda, eu quero que xestionen ben, isto escoitase moito. Isto, despois de anos de reflexión, eu chamo isto o principio Bertín Osborne. Escoiteillo unha vez dicho así taxativamente, como se a expresión o cualificativo bo puidese predicarse de algo dunha política sen ningunha referencia ideolóxica. Ti e eu non entendemos o mismo coa palabra bo, e é lóxico que sea así. Menos mal que vivimos nunha sociedade plural na que a palabra bo ten distintos significados. A democracia é un sistema que se houvese que reducir a un valor fundamental, todos e todas os afectados por unha decisión temos que ter un certo protagonismo na adopción desa decisión. Temos algo que decir nesa decisión. Polo tanto, ten que haber unha igualdade política na toma de decisións. Como se artella eso? Pois temos as eleccións, a representación, a participación, temos distintos mecanismos para garantir no posible esa igualdade. O problema é que non todos entendemos o mesmo por igualdade. Podemos estar de acordo os que estamos nesta mesa de que a igualdade é moi importante, pero o mellor ti entendes igualdade de oportunidades, outro entende como igualdade de resultados.
Hai distintos modos de entender a igualdade. A política precisamente está para iso, para discutir, para poder en marcha unha discusión sobre iso. E unha última cousa en relación con isto, a idea de que a política debería ser un sistema que satisfai as nosas necesidades, experiencias e intereses é unha idea moi básica, moi elemental. Porque primeiro, non hai que fiarse demasiado, deixar todo na benevolencia dos gobernantes, sexan homes ou máquinas, e segundo, a definición das miñas preferencias e dos meus intereses non a fago eu como consumidor. No fondo, isto é un esquema de consumidor, como se fose un mercado. Eu podo formular as miñas preferencias e intereses en diálogo con outros. Podo reformulalas ou podo considerar a compatibilidade das miñas preferencias coas dos outros. Iso é precisamente o sistema político. Para iso é o sistema político. Iso non se pode sustituir por un sistema de agregación de algoritmos. Ese é o gran soño tecnocrático que está detrás de todo isto. Os parlamentos, non sei se é unha boa ou mala noticia, os parlamentos non van pechar. Falaches de que che interesaba moito a parte dos algoritmos, o deep learning, desenvolvéchelos, aplicacións que afectan as persoas, falaches da lei de regulación de datos. Que nos podes decir sobre algunhas cuestións deste algoritmos, o acceso aos datos, a privacidade das persoas, a transparencia dos algoritmos? Bueno, pois sí, podo. Imos primeiro cos datos e despois coa transparencia dos algoritmos. Sobre os datos, sobre a privacidade, como acceder aos datos, iso, non sei se sodes conscientes, iso cambiou moitísimo nos últimos 10 anos. Cambiou moitísimo. Houve un avance xigantesco. Eu vivino tendo vivino nas miña propia carne. Dende que, al menos en Europa, dende que temos a Lei Xeral de Protección de Datos, debemos sentirnos moi privilexiados en Europa de vivir na Unión Europea, cuns gobernos que ademais todos os países están de acordo todos, é o pouco no que están de acordo todos, que realmente protexer a nosa privacidade e as empresas. Eu teño unha empresa, fannos pasar moi mal para que isto se cumpla de verdade. Como non o cumpras, pagas a multa e tes que pechar a empresa. Realmente tes que cumprir isto. Isto indica que as persoas poidan borrar os datos, que os servidores están en Europa. É moi complexo e algo do que debemos moi orgullosos en Europa, e creo que cambiou no 2015. E iso cambiou moitísimo nos últimos 10 anos. Iso é algo do que debemos estar orgullosos como sociedade. Iso vexo case comparable, desculpa que vou ser, a democracia grega. Cando un avance, cando empeza a haber a privacidade en Europa, como nos poñemos os europeos co tema de recoñecemento facial e que estamos todos en contra, cando ves que outros países non o fan, eu síntome moi orgullosa. Que ven que nós facemos, que nós como europeos estamos preocupados por isto e actuamos neste sentido. E esa é a parte do que serían datos e privacidade. E despois a parte de transparencia de algoritmos, de modelos. Os algoritmos, no fondo, na miña área son predictivos, son modelos predictivos que poden predicir un comportamento, unha gripe ou se tes dislexia. Vamos, pero un modelo que predí algo que vai pasar. O tema do que hai dentro dese modelo, sexa transparente ou non, é moi complexo. Porque neste momento, na actualidade, polo xeral, os modelos que funcionan mellor, os modelos máis precisos, son os modelos que, primeiro, fanlle falta un montón de datos, e segundo, son os modelos menos transparentes. Entonces,
Hai outros modelos que son fantásticos, que agora eu estou moi metida con estes, que o mellor se cadra fanlle falta menos datos, co cal iso ven moi ben, pero son un pouco máis interpretables, son máis intuitivos. Vou vos poñer un exemplo para que se entenda, porque senón é un abstracto. A primeira vez que lanzamos o modelo o test de cribaxe de dislexia utilizaba redes neuronais de deep learning. Utilizaba redes neuronais e dábamos un resultado á familia tes risco de ter dificultades de lectoescritura. Por suposto, hai unha marxe de erro. Cando o modelo se equivocaba, que a propósito non se equivocaba, tiña unha fiabilidade do 80%, pero cando se equivocaba non podíamos dar unha explicación de por que se equivocaba. Que ten unha marxe de erro. Sí, pero como os coches automáticos que yo escoitei a Senén, un coche automático ten un erro, é tremendo. Pero, sin embargo, os coches automáticos salvan moitas máis vidas cos condutores humanos. Sábese que son seguros, pero se un coche automático ten un erro, todos contra os coches automáticos. Pasa o mesmo coa dislexia. Se había un erro, como mellor non o podíamos explicar, moi mal. Cambiamos iso, cambiamos ese modelo, cambiámolo a outro tipo de modelo, primeiro con árbores de decisión, e despois empregamos regresións, que ven ser que na visualización tiñamos como unha especie de raya con dislexia e dislexia, e a raya iba movéndose cara a un lado e ao outro. Era moi intuitiva para a familia, veía, decía, andaba aí. Podías te equivocar máis ou menos, pero xa era máis comprensible. E iso mellor non tiña unha sensibilidade tan elevada, un grau de certeza tan... Pero os usuarios, que son 300.000, xa o aceptaron moito mellor. Pero se nos estamos equivocando máis. Pero como era máis transparente, como se veía un pouco como funcionaba, era máis interpretable, pois era máis aceptado. Neste nicho tan pequeno como é a dislexia, foi nos ben isto. Pero imagínate en cousas máis importantes como en políticas públicas, se vai ter unha sentenza ou non, se o contratas ou non, en cousas máis serias. Aí que o algoritmo sexa transparente é difícil, pero ten que ser o maior transparente posible para ver cando falla, en que ha fallado e por que fallou. Esa é unha tarefa que coido que as estrategias de inteligencia artificial dos diferentes estados, de Estados Unidos, as europeas, que acaban de publicarse, deben non ter en conta. Pero é moi difícil. Os que funcionan mellor, teñen máis cantidad de datos, son os menos transparentes. Podo dicir algo? O primeiro, a propósito do tema dos accidentes dos coches automáticos, creo que isto ten que ver, o feito de que nos escandalicen tanto eses accidentes ten que ver coa comparación das expectativas coa realidade. A expectativa cos sistemas automáticos é altísima. E a nosa tolerancia ao erro é moi pequena, precisamente por esa expectativa. E no imaginario social, a ver, como digo, sen que pareza unha provocación, está infraestimando as capacidades humanas de decisión. Non somos tan malos que necesitamos a máquinas. Eu son un gran defensor dos algoritmos e dos mecanismos automáticos, pero os humanos tampouco decidimos tan mal. Conducimos bastante ben, tendo en conta que nos cansamos, nos emborrachamos, temos mal carácter, non nos facemos tan mal. Por certo, os humanos ademais tomamos as decisións con pouquísimos datos. Niso nas máquinas non nos van ganar. As máquinas son moi boas cando teñen moitísimos datos. Nos, as principais decisións da nosa vida, tomámolas con moi poucos datos. Por exemplo, ter unha parella é unha decisión bastante importante na vida. Tela ou non tela.
A miña nai, todo o mundo se está divorciando. A metade dos matrimonios rompen. É unha discusión que tiven con ela, pois está bastante ben, porque a información coa que se toma unha decisión como matrimonio é unha decisión bastante deficiente. O consumo de enerxía que facemos os humanos a hora de decidir é baixísimo. Senón non necesitamos un enchufe. Sabedes a cantidade de enerxía que consumen todos estes aparellos comparado co almorzo que tomei esta mañá? Eso é un tema. E a outra cousa, a relación co asunto da privacidade, creo que nos falta un paso máis, que é entender o novo contexto. Eu diría un pouco máis paradoxal. A privacidade non é nada persoal. Hai que desprivatizar a privacidade. A privacidade estamos pensando en que é un dereito das persoas que se pode monetarizar. Se usas a miña privacidade tes que pagarma. Estás pensando en que eu xestione a miña privacidade e isto ten dous problemas. Se eu xestiono a miña privacidade, indirectamente estou xestionando a dos demais. É dicir, os sistemas, os algoritmos, saben que a partir dun determinado nivel de desvelamento da privacidade son capaces de deducir a privacidade dos que non aceptaron a súa privacidade. Ao mundo da xenética isto é moi claro. Unha decisión privada sobre o grao de privacidade o que eu estou disposto a renunciar non é unha decisión privada. É unha decisión pública que compromete a privacidade dos demais. E, polo tanto, isto necesita regulación. E a outra é que estamos facendo que a xestión da privacidade pivote demasiado sobre o individuo soberano abouxado. Fago unha enquisa. Cando estades navegando en internet, canto tempo tardades en examinar as cookies, aceptar as condicións? Vale, non farei máis preguntas. Non nos poden deixar os obxectos tanta responsabilidade. Isto pasou tamén coa crise económica anterior. Un dos factores foi a asunción da compra de produtos financeiros de altísimo risco a xente que non tiña a formación financeira necesaria, pero asinaban un documento leído e aprobado. O famoso link aprobo, facémolo todo de maneira moi responsable porque non temos tempo, non temos competencias. Como procesamos eso? Prefiro que haxa unha regulación pública boa que unha excesiva soberanía individual. Creo que me protexe mellor a regulación pública. Eu son o que decido, hai cousas que non podo decidir. Outra cuestión. Eu teño 2 fillos en edades protestantes, están enfadados co mundo. Todos os días a discusión social e política é elevada. Queixanse de que votan a B ou C, e a eles contaronlles unha cousa que polo visto leron o que votaban e non o están facer. Ti crees que o uso, por outra parte, eu estaba a traballar nun proxecto no que podías ver que sensibilidade tiñan os cidadáns con respecto a políticas sociais, se o Concello poñía onde aparcar e se pode reducir a velocidade, entonces axudáballes a tomar unha decisión máis pesada. Crees que o uso dos datos e da inteligencia artificial nos pode axudar a elaborar cauces políticos máis participativos, incrementar a participación cidadá, descargar de tensión ao sistema político? Eu creo que hoxe, de acordo co que contaba eu antes, a idea do que os algoritmos registran as nosas preferencias e intereses e despois procesanos agregadamente, esa idea é unha idea minimalista da democracia. Porque cubre só unha parte. A democracia é un sistema de autogobernarnos como sociedade, en virtude da cal o punto de partida, certamente hai que temos intereses diversos, que un quere unha cousa, outro quere outra cousa, e vemos como negociamos esa parte.
digamos que os algoritmos poden identificar bastante ben. De todas formas, porque somos bastante pouco transparentes para nós mesmos, ou dito de outra maneira, coñecémonos menos do que pensamos. Seguro que agora mesmo vou facer outra enquisa. O nivel de exixencia medioambiental declarativo de que todos os que estamos aquí estará altísimo, pero o nivel de comportamento medioambiental está un pouco máis baixo. Seguro que o noso comportamento é menos ecoloxista que as nosas declaracións. Coñecémonos mal. Poñamos que as máquinas identifican ben o que realmente queremos que o realmente son os nosos intereses. Pero hai outro momento político fundamental. Imos negociar iso con os demais. E a negociación non é unha simple agregación automática. Pode ser algo máis sofisticado. Eu son partidario do que se chama a teoría deliberativa da democracia. Ti entras en contextos de discusión nos que as túas preferencias, discusión non están fixos, son susceptibles de modificación. Segundo momento, para isto as máquinas valen pouco. Terceiro momento, para o que as máquinas aínda valen menos. Cando eu vou formular as miñas preferencias e intereses, eu teño que anticipar, e nós como sociedade temos que anticipar que tipo de sociedade final imos querer. Esa anticipación tampouco a facemos, tampouco a fai a máquina. E a distinción de planos é moi importante a hora de pensar como introducimos mecanismos algorítmicos en cada momento. Volvo un pouco ao que dicía ao principio. As cousas non son brancas ou negras. Ou gobernan as máquinas ou gobernan os humanos. Ou nos vixían ou nos descoñecen. Eu creo que imos crear un ecosistema entre humanos e máquinas atendendo a que é máis apropiado para cada decisión. Para os dous. Cal credes que o futuro... Falastes de regulación, falastes da regulación europea da Lei Xeral de Protección de Datos. Sabedes que hai un novo borrador de regulamentación da Unión Europea, unha regulamentación con base no risco dos sistemas. Como ves en xeral o tema da aplicación da inteligencia artificial en saúde e en medicina, que teñen un certo risco para as persoas, en derivacións coa privacidade? Como crees que é o futuro neste campo? Porque non é fácil regular neste aspecto. Sí, aquí como en todas as cousas que teñen moita forza, moito poder ou moito... Pois hai moitas vantaxes e moitos inconvenientes. Canto máis forte, ten máis inconvenientes e máis vantaxes. Isto é a miña opinión persoal. Aquí non falo como especialista, senón como cidadá. Como filla, ver a miña familia ou ver as persoas que quero. Eu coido que ten máis vantaxes que riscos. Ou polo menos gustaríame pensar iso. Iso é un pouco que é unha coiraza para min. Sí, ten riscos, pero creo que ten un potencial, xa o empeza a ter, pero ten un potencial de moitísimas máis vantaxes. Personalmente prefiro deixo toda a miña privacidade e que me solucionen problemas que me afectan. Os problemas de saúde. E as vantaxes son en dous sentidos. A primeira vantaxe é se isto se consegue que a medicina personalizada, pero personalizada de verdade. Iso é fantástico. E a segunda cousa é a prevención. Igual que hai prevención de infarto, prevención de... Hai ferramentas que preveñen
pero a prevención case cando naces, do que che pode pasar, do que tes que ter cuidado dos factores de risco, eso sería fantástico. Eu teño unha enfermidade e a min encantaríame que cando eu nacín tes que tomar a vitamina B alta, tes que facer isto outro e estar aquí. E se eso mo dixeran no seu momento, eso con un sistema de inteligencia artificial poderíase ter feito. Pero a pesar dos moitísimos riscos que ten, que en Europa somos moi sensibles á privacidade e está moi ben, creo que ten maiores beneficios. É outro exemplo que pasou na pandemia. Eu son moi controvertida, pero é que eu penso así. En Europa, por exemplo, o que cando empezou a primeira onda, a primeira vaga en Corea do Sur, instalaron un sistema de rastrexador das persoas nas que sabías con que estabas, con que non estabas, se tiña COVID aparecía, e se te xuntabas aparecía nunha zona encarnada dun barrio que se iban, se aparecía unha zona roxa encarnada, desinfectaban. Na primeira vaga non afectou moito, en detrimento da súa privacidade, pero ali morreron moitas persoas. En Europa todos fixeron un rastrexador de COVID e os europeos decíamos, pois non, eu non quero que saiba onde estou. Google e Facebook sí que poden sabelo, pero o goberno non. E non funcionou, claro. En Europa tivemos unhas consecuencias moito máis gordas. Que aquí, bueno, pois temos... Claro, canto algo máis potente é, máis vantaxes e máis inconvenientes ten. Eu creo que son máis importantes as vantaxes. Sí, na miña facultade tuvemos algún caso de alumnos e detectámoslos tamén utilizando esa aplicación. Ai, sí que ben. Todas estas expresións de humanismo tecnolóxico, de tecnoloxía centrada no humano, son indiscutibles. E todos estaríamos de acordo. Pero paréceme, por aquilo de molestar, que aquilo que nos gusta aos filósofos bastante, hai unha versión un pouco banal, que é o tema ten que haber humanos no loop, ou non. Hai loops, que se hai moitos humanos, non hai quen ande por aí. O gran obxectivo debería ser como conseguimos non renunciarmos a ningún beneficio da automatización e ao mesmo tempo non renunciarmos a unha soberanía, ainda que esta palabra non me gusta moito, en relación con este tipo de artefactos. Hai certas visións, falo no mundo periodístico, non no mundo dos expertos que son máis rigorosos. Neste mundo de humanismo tecnolóxico, canta máis xente haxa conducindo un coche, mellor. E hai unha especie de prexuizo antitecnolóxico que eu rexeito totalmente, porque me parece que nos leva a erros moi grandes. A tecnoloxía é a solución, a tecnoloxía é parte fundamental da solución. Estámoslo vendo fundamentalmente como un problema. A palabra tecnoloxía xa nos asusta, de principio. Xa me veñen quitar o posto de traballo. Xa veñen deshumanizarme. Por que non o vemos de outra maneira? Normalmente explico isto para que a xente na clase entenda. Poño un exemplo moi simple. Eu, que xa teño uns anos, tiven varios coches na miña vida. En cada coche, cada vez tiven menos soberanía respecto do coche. Estou menos no loop, ata o punto de que o coche teño agora, que xa era hora de que teña un coche bo, teño un coche moi dinámico. Non me deixa pasar a correl da esquerda se non lle dou o intermitente. Non me deixa botar unha cabezada. Se nota que non estou presionando suficientemente o volante, empeza a pitar, etcétera, etcétera. Estoume deshumanizando. Unha tecnoloxía que cada vez me exclúe máis do loop. Quero volver ao coche no que o movimento do volante era facer un movimento de roda e que no verán sudabas cada vez que querías aparcar. Queremos eso?
Digo como exemplo simple do coche porque é fácil de entender. E hai outros, pero hai outros moitísimos exemplos que puxen aquí, sanitarios, etcétera. Temos que o diálogo tecnoloxía e ciencias humanas e sociais é un diálogo no que, e isto xa o digo contra min e os meus colegas, e o meu gremio, temos que aprender moito máis das leccións que queremos dar. Enseguida chega un filósofo, un sociólogo, empeza a falar o que se ten e o non se ten que facer. Moitas veces en comprender a lógica que hai detrás. Deberíamos dedicaros que, teóricamente, somos encargados de humanizar a cousa tan perversa como é a tecnoloxía, deberíamos dedicarlle máis tempo a estudar como funciona iso. Porque aquí hai un problema das tecnoloxías en xeral, desde as financeiras ata a inteligencia artificial, e é que os tecnólogos coñecen mellor de que vai a cousa que os reguladores. Co cal, sempre que falamos de regulación, e falamos de regulación sempre, pero o problema, temos un problema de asimetría cognitiva. Como vas regular algo que non coñeces? A min díxomo unha vez un banqueiro, un gran banqueiro deste país, do que non vou dicir o nome. Estamos vendendo uns produtos derivados que eu non entendo nada. Dicíamo el, que era banqueiro. Decía, hai uns rapaces, aquí abaixo hai uns rapaces, decía, os frikis, que saben realmente como funciona isto. Esa asimetría, ese abismo é moi profundo, moi fondo. Por iso, se queremos falar de seguridade, a quen contratamos? A quen contratamos para a ciberseguridade da empresa? A un hacker. Aquel que teña o coñecemento de como temos que estar en mans de hackers para protexer o sistema. Un vai a Basilea. Vivindo en Londres, coñecín a un que traballaba pros acordos de Basilea na gobernanza financeira global, e eu tiña gran curiosidade. Que estades facendo? Pregunteille. Explicoume un pouco e o que entendín foi: claro, aí estades nun espazo de negociación no que os que realmente saben a tecnoloxía non teñen un máis mínimo interese en ser regulados, e os que o teñen un gran interese en regular non teñen nin idea do que teñen que regular. E aí é onde se produce unha especie de diálogo, porque no fondo aqueles que non queren estar regulados danse de conta que o recurso venlles moi ben, e aqueles que teñen interese en regular pero non teñen nin idea, venlles ben que lles expliquen como vai. E isto pasa en todas as tecnoloxías. Isto é un abismo que en Europa probablemente estamos máis preto de pechalo ou de compensalo, pero que nos vai acompañar durante moito tempo. E ten que ver coa velocidade da tecnoloxía, da que xa se falou antes. Agora voume meter cos parlamentos. É que os parlamentos lexislan sobre o pasado. Aquí chegaron uns tecnólogos en xeral, fixeron unha cousa, reúnese o Parlamento, a Comisión, e ao final dictamina cando esa cousa, ao mellor, os destrozos xa se produciron ou xa están en outra historia. Xa estamos moi preto do final. Dúas preguntas curtas. Vimos que durante a pandemia que a saúde é un medidor básico do noso benestar, tamén é un medidor do tránsito á nova economía. Falouse tamén na mesa anterior do importante que é proporcionar cartos á investigación, coidar os profesionais. Penso que nin coidamos os investigadores, nin os profesionais, nin... Estamos chegando a recibir a Compostela. Que lle pedirías ao apóstolo no tema da saúde e a tecnoloxía? É certo que durante a pandemia pois varios grupos de persoas derono todo máis alá das súas posibilidades polo resto. Pero tamén creo que pasou algo. Non é que sexamos máis fortes nin saímos reforzados. Pasou algo na sociedade, pero penso que
penso que a sociedade agora é máis consciente do proceso científico. Non do proceso científico da creación das vacinas, que eso xa estaba estipulado, xa se sabía todo o proceso que ten que haber para sacar unha vacina, senón do proceso científico de atopar, de verte ante algo que non sabes o que é, e ver, a ver que pasa, e ver como actúo, pois agora se transmite polo aire, agora non. Ver como o coñecemento se vai conquistando pouco a pouco sen ter nin idea. Creo que iso é vivir isto en conxunto fixo que entenderamos mellor o que é a ciencia. Dende que pasou da pandemia, ninguén se queixa de que o noso test é que equivoque nunha opinión. Dende que pasou isto, o noso test xa importa que o test se equivoque, porque xa saben o difícil que é chegar a un porcentaxe de acerto total. Creo que aí é onde cambio de mentalidade. O que lle pediría que creo que eso foi o que aprendemos, como que as persoas que non son investigadoras xa o viviron. O que lle pediría é que se pasou isto, se xa temos aprendizaxe automática, a próxima vez ímolo predicir ben. É verdad que cando xusto empezaba a pandemia algún grupo dixo vai pasar isto, pero ninguén lles fixo ni caso, pois agora xa nos pasou isto, xa sabemos e aprendemos como sociedade a valorar o proceso científico, que sabemos que é super difícil, que dando paus de cego ata que chegas, pois xa que somos conscientes, imos predicir ben e utilizar as ferramentas. Iso é o que eu pediría. Utilizache esa metáfora do camiño, que é a metáfora de todas as xornadas. Eu vivo na beira do camiño. Dende a miña casa vexo pasar os peregrinos e xa vos podo avisar tamén cando vexa alguén indeseable que vaya chegar aquí, aviso vos, vai haber un aumento de peregrinos, porque eu vexo. Vivo nunha pequena vila de Navarra. Na entrada hai un cartel que pon Santiago de Compostela 760 kilómetros. Estou na casa. Aquí síntome na casa. Eu pediría conceptos, comprensión. Aquí fai falta ciencia, fai falta política, fai falta moitas cousas. Pero temos que comprender o mundo. Se non entendemos o mundo, non podemos actuar sobre el. Paréceme que o entendemos pouco. O noso coñecemento é moi insuficiente. Máis coñecemento, precisamos máis coñecemento. Estes meses estivemos focalizados nun coñecemento moi aplicado, urxido pola fabricación das vacinas, perfecto, o ARN mensaxeiro, etc. Perfecto. Pero hai que comprender, necesitamos conceptos novos. Conceptos adaptados á complexidade da sociedade contemporánea, que non é fácil. Non pensemos, eu xa entendo o que pasa, non entendemos o que pasa, ninguén entende o que pasa, non sabemos como se comporta a xente, non sabemos como nos comportamos non los mesmos nun confinamento tan estricto, non sabemos que pasa na familia, non sabemos se isto é constitucional ou non, fixadevos, que xa non sabemos se é constitucional ou non. Despois de todo, ao final non era constitucional. Que é constitucional? Temos unha cantidade de ignorancia por diante que é brutal. Eu vou facer un pouco de propaganda do meu libro. Acabo de rematar un libro que se editará en xaneiro, que se chama A Sociedade dos Coñecementos. E vexo que estades apuntando o libro e estadelo facendo ben. E a miña tese é que imos entrar nun horizonte que no que o progreso do coñecemento vai ser ridículo comparado co progreso do descoñecemento. E imos ter que tomar decisións moi humanas, no fondo. Con información incompleta, os datos van nos axudar, a tecnoloxía vai nos axudar moitísimo, pero o abismo que hai, o valeiro que hai entre o pouco que sabemos e o que deberíamos saber,
para abordar o con equilibrio, con xustiza, con democracia, con información, os retos que temos por diante, vai seguir sendo brutal. E isto vai nos exixir unha competencia na que estamos pouco dotados. Que facemos coa nosa ignorancia? Que fas ti coa túa ignorancia? Ou coa ignorancia insuperable que temos? Ou coa ignorancia que descoñecemos? Do descoñecemento que descoñeces? Bueno, foi un luxo tervos aquí, é o momento das preguntas. Bueno, pois moitas gracias pola sesión. Encántame que rematases con este apoio á investigación básica e tamén o coñecemento, que coido que eso é moi importante. Falouse tamén dos límites e tamén un pouco do control, e iso pareceme tamén un moi importante. Mencionouse, por exemplo, en medicina personalizada. Vou poñer un exemplo. Hoxe por hoxe podemos secuenciar todo o noso ADN, podemos identificar factores de risco, podemos secuenciar os nosos cancros, podemos corrixir enfermidades xenéticas, pero iso ten un punto que tamén podemos intervir no sentido de elixir. En principio, conceptualmente, elixir que os nosos fillos teñan ollos dun color, iso é un exemplo. Pero a hora de definir estes límites en canto a todo o potencial desta investigación e inteligencia, como vedes, quen debería definir, limitar estas posibilidades ou controlar as aplicacións éticas? Os científicos, os expertos, os humanistas, a xente. Como vedes este panel de aspectos que deberían influir nas administracións, nas persoas que toman as decisións ao final? Porque hai moita potencialidade, pero tamén hai moita perigo. Ben, eu creo que Daniel vai saber mellor. Pero de todas as maneiras, a sensación que eu teño é que ao final vai ser o mercado que o regule. É que o que estamos a ver. É super triste, pero pois eu creo que aínda que haxa, sí, ao final pode haber xente que teña os ollos azuis. Non sei, é moi espantoso que estou a dicir, pero é a sensación que teño. Seguro que Daniel sabe responder isto ben. Non sei. Pero podo aumentar a confusión. Aparentando que sei. A ver, se eu tivera que dicir o que unha palabra, diría, decidámoslo democráticamente. Ata agora tomamos moitas decisións, non nos foi tan mal. Democráticamente, que significa iso? Coa intervención de moitos axentes, valores, planos, intereses, nunha discusión conflictiva. Así é como decidimos, así foi como decidimos que facer coa saúde e con moitísimas cousas, como regular o mercado. Evidentemente, ese tipo de decisións tómanse en contextos de profunda simetría. Que o que Luz sinala agora, o mercado. Sí, claro, que o mercado é moi potente, os intereses económicos e demais. Pero tamén hai historias de éxito. Como mercado moitas veces foi un mecanismo ben regulado, foi un mecanismo de identificación de interese e satisfacción de demandas. Ao final isto é un pool, porque ti utilizaches varias veces a palabra experto. Ollo con iso. Os expertos, que expertos? Agora mesmo na pandemia parecía que nos tiñamos que axeonllear diante dos epidemiólogos e dos virólogos. O cal é razoable ata certo punto, pero en canto nos erguíamos de estarmos axoenllados, decatábamos de que era un erro, porque había outro problema. Lembrades esa figura do payaso de circo que ten moitos pratos cuns paus e que ten 17 pratos e que procura que non lle caia ningún? Unha sociedade é algo parecido a iso. Hai que escolarizar os nenos e as nenas. A economía non se pode parar. Estamos contaminando demasiado. Hai un virus que se espalla. Hai que comunicar coa xente. A xente protesta.
Se meto as persoas na casa, se cadra, meto as mulleres cos seus maltratadores, en moitos casos. E ao final realmente unha leria e tentar manexar moitos pratos a vez. A solución é que non caian os pratos. Atender a moitas variables. Eu non me poño de xeonllos, eu non diante de Fernando Simón, non me xeonllo diante de Fernando Simón. Quero escoitar a súa opinión. Paréceme moi cualificada. Por certo, hai outra cousa no lugar das decisións políticas. A que tipo de expertos lles prestamos máis atención? Porque eu recordo que no medio do confinamento, nun debate que tiven, había un psiquiatra que foi a primeira vez que escoitei esta idea, que xa repetimos todos, que dicía, ollo coa psiquiatría, que isto é bestial, que meter a xente na casa para moitos foi unha maravilla, os meus fillos que estaban fora viñeron a casa, que máis quero, vexo Santiago, dende a miña casa vexo Santiago, a 700 km, pero para moita xente isto foi terrible. Ao final hai que decidirlo democráticamente. Outra cousa que tamén pasou interesante é que as ciencias científicas, vaya redundancia, tiveron moita importancia, a bioloxía, a saúde, pero os debates máis duros foron debates de ciencias humanas e sociais. Podemos obrigar a vacinar, podemos deixar entrar no restaurante. As terrazas é un debate de humanidades, claramente. Toda a parte xurídica, a parte constitucional, o estado de emerxencia ou non. Ao final, só acertaremos como sociedade, e isto repito dende hai moito tempo, só acertaremos como sociedade no que eu chamo unha democracia complexa, se facemos intervir a todos. Todos os puntos de vista están convenientemente atendidos. O cal é unha maraña, é moi conflictivo, pero iso é máis razoable que poñer aquí alguén que toma decisión cun só prato e diga, non, isto non é constitucional. Eu son Fernando Simón e eu decido. Vale, ti tes unha parte importantísima. Esa sería a miña proposta. Ben, primeiro, encantada de escoitarvos e de pensar, imaginar e soñar, inda que ás veces os soños son pesadelos. Pero, Daniel, dicirche, se non sei se sirve para votar, pero se hai fondos de práctica risco que xa nomearon a membros do Consello de Administración a algoritmo. Supoño que moito máis barato que pagarlle a un humano. E intentei saber como fixo Vital esta organización, pero non logrei saber moito, pero prometo contarcho. Terminaches esta intervención facendo un alegato aos coñecementos, os alegatos a coñecer o mundo e a diferenza entre causalidade e correlación. A causalidade nun mundo baseado en menor abundancia de datos permitía entender e cunha mostra estatística tratar de inferir cales eran as razóns que provocaban iso. Así avanzábamos no coñecemento. Hoxe en día temos abundancia de datos e, por exemplo, a mellor cadea de supermercados dos Estados Unidos saben que venden máis pavo os xoves. Por que? Non teñen nin idea, pero non lles importa. Pero os xoves levan máis pavo ao supermercado en Walmart e fan negocio. Claro, pero perder as explicacións nun mundo de abundancia de datos para vender pavos non importa, pero cando falamos de temas máis de saúde, máis vitais, como suplimos iso? Temos que parar de facer esas correlacións, porque eu vexo unha especie de antagonismo entre o coñecemento e a eficacia, o mellor. Graciñas. É que a correlación é un concepto. E, polo tanto, dinos algo de realidade. Os xovos véndese máis pavo. Simplemente o que temos que entender é que non é unha causalidade. Non confundir unha cousa coa outra.
Pero evidente que o mundo non o podemos xestionar hoxe día en toda a súa complexidade se manexar a correlación. A correlación é un instrumento de simplificación do mundo importantísimo, sempre que non o confundamos coa causalidade. Imos seguir vivindo nun mundo de causalidades e correlacións ao mesmo tempo. Esa sería a miña resposta. E respecto do Consello de Administración, outro día tamén lín que non sei en que cidade de Xapón, cerca de Tokio, estaban preparando a un robot para que fose a candidato ao alcalde da vila. Son cousas anecdóticas que o intenten. A ver como se materializa iso. A min que no Consello de Administración haxa un algoritmo non me parece mal, entre outras cousas porque xa o hai, e que os sistemas algorítmicos están xa en moitos sitios. Non estamos a porta de, xa están tomando moitísimas decisións. O asunto é, como iso, por seguir coa metáfora dos pratos, como facemos compatibles con outros criterios e outros valores. Pero non faría eu unha contraposición, volvo de sempre, pero é o que se me ocorre. Hai unha contraposición humanos-máquinas como dúas entidades que estamos competindo por unha escaseza de bens. Non, se o facemos ben, as máquinas van ser felices e nós moito máis. Ben, pois, unha última pregunta. Hola, parabéns, porque a verdade que me encantou. A miña pregunta vai con respecto á tecnoloxía e á computación. Pode crear uns mundos moi desiguais, porque crean alfabetos funcionais, e iso está correndo, sobre todo coa xente maior. É un sistema que cambia moi rápido, xente que non entrou nese mundo na súa etapa inicial, na etapa educativa. Seguramente os nosos nenos no futuro non terán ese problema, pero agora mesmo o feito de que se utilice esta tecnoloxía, de que agora mesmo fai que neste momento en España xa un mundo moi desigual, persoas completamente alleas a todo isto que nos está chegando e que xa temos. Daquela, como podemos facer un mundo tecnolóxico máis amigable? A min, cada vez que me din este programa é moi amigable, para min é totalmente inimigable, porque non sei quen o fai, porque ás veces que de verdad non utilizan a mente que a xente normalmente usaría. Eu creo que a xente que deseña programas debería tamén estar en contacto con xente para que vexa verdadeiramente se ese programa realmente se pode utilizar ou non. Un pouco un comentario para que faledes sobre todo no tema da dislexia, que me parece moi importante. Se van ser programas que vai utilizar a xente para manexalos, hai que contar tamén como funciona o noso cerebro cando nos enfrentamos a un programa informático, cando imos cunha tarxeta de crédito, cando imos manexar un ordenador. Perdón, esgotamos o tempo. Creo que queda unha reflexión final aí. O tema creo que o tratamos un pouquiño, vou no comentar moi resumido, falamos de equipos multidisciplinares, os dous comentaron que temos que ter moitos pratos no aire, que é unha boa metáfora, que tamén temos que manexar, e creo que falamos de que a tecnoloxía abriu novas portas, eu sempre entendín así, xa non existe un mundo de ciencias e un de letras, xa non existe un mundo separado. Necesitamos ir todos xuntos se queremos ter un futuro como que estivemos comentando. Eu creo que ese é o resumo moi cortito, moi curto síntome porque non temos tempo, porque non esa reflexión que nos queda para todos. Foi un placer e un enorme luxo compartir este tempo con todos vos e con Daniel e con Luz. Moitas grazas.